Ola, que tal? Boas tardes. Termina o confinamento xeral das galiñas por mor da gripe aviaria. Con este xesto rematan 4 meses e medio en que as aves de curral tiñan que estar encerradas ou nun lugar cuberto o que non puideran acceder ás aves silvestres. Iso sí, non en todos os concellos, en Galicia teñen que seguir pechadas en 40 concellos. Están super contentas, foi pola mañá tiñedes que velas, fui a abrilas e como cando os nenos salen da escola, empezaron a correr a xogar na erva fresca. Alfonso Basterra terá que agardar para sair do cárcere. A Fiscalía de Salamanca recorreu o permiso penitenciario que solicitara, polo que se suspende polo momento a súa saída de prisión. A Audiencia de Salamanca ten agora a última palabra. En plena crise enerxética pola guerra en Oriente Próximo, Bruxelas insta a apertar o cinto e a gastar menos combustible. Por exemplo, compartindo coche ou circulando máis a modo. Unha solución que os transportistas toman con escepticismo. Algo menos consumes en litros, pero hai que descontar o tempo que tardas máis. Si tardabas antes 6 horas a chegar a Madrid e agora tardas 7, xa non se mira tanto, non? A diferencia do consumo. E hai avances no proxecto para unir todo o litoral galego nunha senda peonil. Desde este verán poderánse percorrer a pé ou en bicicleta os 1.300 km de litoral dende Ribadeo ata a Guarda, unha proposta máis que se suma á oferta turística de Galicia. Hoxe o presidente da Xunta percorreu un tramo entre Carnota e Muros e adiantou que a sinalización de toda a ruta estará lista moi pronto. Para que todo o mundo saiba onde ten servicios, onde pode dormir, onde pode comer, os sitios que máis merecen a pena visitar, onde se pode facer unha paradiña. Todo iso ímolo ter disposto. E nos deportes, a Coruña soña co ascenso do seu equipo un pouco máis intensamente se cadra. O 2-0 de onte contra o Córdoba permítelles os de Hidalgo empatar a puntos co líder, o Racing, que xoga hoxe. Quedan só 9 xornadas en segunda, así que as posibilidades son cada día máis firmes. En esta véspera de festivo segue acompañando o tempo, xa que de novo teremos unha tarde de ceo azul, con temperaturas agradables máis elevadas no sur, e o mellor é que pro xoves e venres santo non se agardan grandes cambios. E moitos din, por fin, despois de case 4 meses, remata o confinamento xeralizado de todas as galiñas por mor da gripe aviaria. Ata hoxe tiñan que estar pechadas ou nun lugar cuberto onde non puideran entrar as aves silvestres. A medida levántase na maior parte do territorio galego agás en 40 concellos, onde terán que seguir estando confinadas. Sabela Romar. Carlos, si ata agora ese confinamento era en toda Galicia, pero desde xa será únicamente en 40 concellos galegos en 1.200 de toda España. As galiñas que se crían en liberdade de Ceibes terán que continuar neses espazos de risco como están estas, cubertas con teito, pero non é o caso destas. Precisamente imos abrir a porta, estamos en Arteixo, porque desde xa estas galiñas poden estar xa en liberdade. Están saindo, bueno, ahora como estamos nos aquí, lóxicamente non saen por medo, pero estas e moitas outras levaban 139 días confinadas, en total máis de 3.300 horas sen poder moverse libremente. Agora, despois de que os controis periódicos destes últimos 4 meses concluíran que hai moi baixo risco de gripe aviaria, quedan Ceibes. E iso nótase, aquí o que nos contan é que elas parece que teñen urxencia por cambiar de espazo xa e saen a zona onde teñen máis herba para comer. En novembro, Luis Planas, ministro de Agricultura, anunciaba... Son medidas temporales, por supuesto. Así que daquela non quedou outra que... Así pechado, ca tela metálica moi menudiña, casi non entra ningún paxaro comer aí. Planas, no seu momento, falou de 3 semanas, pero as medidas estenderonse durante case 4 meses. Agora as galiñas volven ser libres. A galiña dentro, todo o día encerrada, pois ao final acaban picándose unhas ás outras. Entón, bueno, pois montamos este pequeno cierre que vedes aquí e ata hoxe, pois estuveron aquí. A suba das temperaturas e a ausencia de novos casos nos últimos 15 días permite agora levantar parte do confinamento. Se vos fixades a diferencia de aquela zona que lle acabo de abrir agora pola mañán cando soupemos a noticia do desconfinamento, está totalmente verde e están super contentas. Foi pola mañán tiñedes que velas, fui a abrilas e como cando os nenos salen da escola, empezaron a correr a xogar na erva fresca.
O Ministerio lembra que é necesario manter e reforzar as medidas de biodiversidade para evitar contacto coas aves silvestres. As restriccións seguirán vixentes nos concellos considerados de especial risco e vixilancia. En Galicia son 40, Pontevedra con 20 é a provincia máis afectada. Pois como lles dicíamos, o confinamento das aves de curral non remata en todos os concellos galegos. Aquí en Galicia mantense en 40 municipios. Son os que están nas zonas consideradas de risco especial, que están en vermello no mapa, e tamén nas zonas de especial vixilancia, que están marcadas en laranxa. Como ven, a maioría son en zonas preto da costa, xa que nas zonas húmidas é onde hai máis posibilidades de transmisión da gripe aviaria. No QR, que ven na pantalla, poden acceder en detalle aos concellos nos que segue o confinamento. Hoxe tamén entran en vigor as novas medidas contra a dermatose nodular no gando. Refórzanse a cuarentena para as reses que chegan de outras comunidades. A vixilancia obrigatoria pasa de 21 a 28 días e seguen permitidas as feiras de gando, pero só con animais de explotacións galegas. A conselleira do Medio Rural volveu a Bruxelas para pedir que cambien a enfermidade de categoría e que non haxa que sacrificar todos os animais dunha granxa cando se detecta un caso. Eu agardo pois que axilicen, e así yo pedín, os trámites para intentar dar solución a unha enfermidade que pode ser un problema moi grave de chegar a Galicia, non? E mentras é tanto, pois pido ao sector que extreme as precaucións. Arranca a temporada turística que en Galicia ven cunha nova proposta para os que buscan destinos de paisaxe e de natureza. Falamos do Camiño do Litoral, unha senda para facer a pé ou en bicicleta en 53 etapas pola costa galega a partir deste verán. Unha desas etapas é a que une Carnota e Muros, onde camiñantes e ciclistas poderán descubrir a fauna e flora da Costa da Morte e o seu patrimonio, como o Faro de Lariño. Nos próximos meses estará lista toda a sinalización da ruta. Para que todo o mundo saiba onde ten servicios, onde pode dormir, onde pode comer, os sitios que máis merecen a pena visitar, onde se pode facer unha paradiña, todo iso ímolo ter disposto. Empresas, os 79 concellos polos que pasa e asociacións colaboraron coa Xunta no deseño deste camiño. Alfonso Rueda remarca que é unha mostra do turismo polo que aposta Galicia, sostible e repartido polo territorio. Non estamos obsesionados co número, nos gusta que nos visiten moita xente, pero queremos que os que veñan o pasen ben, repitan e veñan durante todo o ano e coñezan toda Galicia. Toda Galicia merece a pena ser coñecida e os concellos do litoral, agora con esta senda, moitísimo máis. O Camiño do Litoral percorrerá 1.300 kilómetros dende Ribadeo ata Guarda e convida a visitantes e galegos a vivir unha experiencia inesquecible coñecendo Galicia dende a costa. Xa coñecemos máis detalles do novo barrio residencial que vai construir a Xunta na zona de Montemero, ao sur da Coruña. Serán 4.400 vivendas, o 80% protegidas. Ademais, haberá amplas zonas verdes con máis de 4.000 árbores, un milleiro de prazas públicas de aparcadoiro e sendas ciclistas e peonís. En total, a Xunta investirá 66 millóns de euros. Estamos a falar dun novo barrio que crearase no sur desta cidade da Coruña, no que se albergarán 13.000 novos veciños estimados, tanto coruñeses, tanto xente que xa viva en Coruña, como aqueles que traballen en Coruña e queran quedarse a vivir aquí. Esta medianoite reabre o tráfico a Ponte da Pasaxe, unha das principais vías de acceso á cidade da Coruña. Cortouse o luns polas obras de ampliación do complexo hospitalario, pero as obras avanzaron a maior ritmo do previsto. Nun tempo récord derrubouse o chamado escalestric do Chuac e estas imaxes xa son historia. Falta de rematar, de retirar os cascallos, a paisaxe cambiou por completo. A pesar do custo das peaxes, aumenta o tráfico na AP9. Durante o 2025 subiu un 4,7% a circulación de vehículos pola principal vía de comunicación de Galicia. Cada día empregan a AP9 case 25.000 vehículos. Iso tradúcese tamén en beneficios récord para a concesionaria. A Audasa incrementou a súa facturación o ano pasado ata os case 232 millóns de euros.
Pois precisamente moito tráfico é o que se agarda nos vindeiros días nas estradas galegas. Nos minutos ás 3 da tarde comeza a segunda fase da operación especial de Semana Santa. Prevense uns 800.000 desplazamentos na nosa comunidade ata o domingo. Xa a esta hora hai movimento na autoestrada AP9 preto da Ponte de Rande. E tamén hai tráfico intenso na Coruña. O tráfico que víamos antes era o da Coruña, ahora vemos o de Rande. No conxunto de España, a DXT agarda desde hoxe e ata o domingo case 10 millóns de viaxes por estrada. Nas estradas vemos cada vez máis coches eléctricos, seguen gañando adeptos e acaban de asinar o mellor mes de marzo en vendas. Matriculáronse máis de 12.500 coches 100% eléctricos, que son un 50% máis que no mesmo mes do ano anterior. Se non hai máis condutores que se animen a facer o cambio é pola falta de puntos de recarga. En Galicia temos un grande avance nese aspecto, a posta en marcha do primeiro corredor de electrolineiras de carga ultra rápida, Nuria. Sí, tan rápida, Carlos, como que os condutores van poder continuar a súa marcha en poucos minutos. Entre 5 e 20 minutos serán necesarios para poder recargar a batería en función da potencia precisamente desas baterías. Esta estación do Burgo é a primeira que se pon en marcha dentro dese corredor de electrolineiras da AP9. Haberá unha cada 37 kilómetros entre Tui e Ferrol, en cada unha das estacións de servizo da autopista. Desta maneira avanzase na descarbonización, pero tamén se dá resposta a unha bella reclamación dos propietarios de coches eléctricos que desta maneira van poder continuar a súa marcha en poucos minutos. Nun momento no que o conflicto en Irán está a disparar o prezo do diésel ou a gasolina, son moitos os galegos que buscan unha alternativa máis barata nos coches eléctricos. A idea de ter que estar pendente da carga constantemente pode botarnos para atrás, pero o certo é que cada vez é máis sinxelo vivir con eles. Prácticamente como funcionar con un vehículo que xa tes de combustión, simplemente implica nun viaxe, sí, planificalo hasta certo punto, pero fora deso, cargas na túa casa, podes ir a unha electrolineira, os recursos son os mismos. Ademais, o aforro é máis que evidente. 100 kilómetros en eléctrico cargando en propiedade, vale, na casa, estamos falando de en torno a €1,50. Existe tamén unha opción intermedia para aqueles que non queren un cambio tan radical. Son os coches híbridos ou híbridos enchufables que combinan motor tradicional co eléctrico. Fas un viaxe sin planificar, vale? Tes o motor de combustión e podes ir, pois como ibas hasta ahora, repostando en cada gasoliñeira e logo día a día facelo en eléctrico. A chegada de novas marcas chinesas está a colapsar o mercado, xerando dúbidas, por exemplo, sobre a suministración de pezas de recambio o día de mañá, pero o certo é que as ventaxas gañan aos riscos. Entre elas, por exemplo, as axudas que temos para a compra destes vehículos. Podemos optar, por exemplo, axudas autonómicas ou nacionais. Ademais, podemos entrar no centro de todas as cidades do mundo sen ningún tipo de restricción. Por certo, a Comisión Europea propón baixar o límite de velocidade nas autoestradas e nas autovías entre as recomendacións para reducir o consumo de petróleo. Bruxelas di que compre tomar medidas polos efectos a medio prazo que vai ter a guerra en Irán. É o que se fixo, por exemplo, en España durante uns meses, recorden, no ano 2011, e tamén se ten feito temporalmente noutros países. Carlos. Contámoslo aquí hai 15 anos, cando o goberno español decidiu cambiar sinais como estes en todo o Estado para reducir a velocidade máxima en autovías e autoestradas a 110 km por hora, tamén como agora para tratar de reducir o consumo de enerxía. É unha das medidas que hoxe recomenda a Comisión Europea tamén para intentar baixar o consumo de petróleo. Di a Comisión que é unha medida que xa se aplicou con éxito en diferentes lugares do mundo noutras grandes crises enerxéticas como a do petróleo de 1973. Houbo que buscar no arquivo porque, de momento, baixar a velocidade é unha recomendación. A Comisión estima que reducir o límite en 10 km por hora, como se fixo en 2011, faría que os coches consumisen ata un 10% menos, un 5% menos os camións. Eu non o teño moi claro eso porque é verdade que algo menos consumes en litros, pero hai que descontar o tempo que tardas máis. Si tardabas antes 6 horas a chegar a Madrid e agora tardas 7, igual o consumo xa non se mira tanto, non? Tal como está o precio, casi hai que pedir un préstamo para ir á gasolineira, non? Bruxelas tamén propón compartir coche e limitar que entren nas grandes cidades os domingos ou en días alternos. O comisario de Enerxía... 14 billion euros
di que a factura da guerra xa suma 14.000 millóns de euros. 14 billion euros. Tamén se volve recomendar o teletraballo. Blanca, que vive en Madrid, teletraballa esta semana en Vigo. Eu teño de exemplo que antes de traballar nesta empresa traballaba noutra en Madrid. Tiña que ir un pouco ás aforas de Madrid e tardaba como unha hora en ir e volver cada día. Porque os efectos da guerra, di a Comisión, se seguirán notando aínda meses despois de que remate. A suba do prezo do combustible tamén afecta ao tráfico aéreo. En España, a compañía Volotea vai ser a primeira que recorte voos por esta razón. Cancelaron varias rutas entre Asturias e Canarias programadas para este mes de abril, xusto despois da Semana Santa. Hai uns 2.000 pasaxeros afectados, algúns deles veciños da Mariña de Lugo. Volotea ofreceulles cambiar de voo ou devolverlle os cartos. En Galicia tamén se cancelaron varias conexións aéreas nos últimos meses e o clúster de turismo acaba de presentar unha proposta para melloralas. Propón especializar os aeroportos da Coruña e de Vigo para viaxes de negocios e que o de Santiago quede para voos vacacionais. Consideran que, sendo complementarios, funcionaría mellor. Ademais, tamén piden que se nomee un interlocutor profesional que negocie directamente cas aerolíneas para captar novas rutas. Estas e outras medidas están incluídas nun documento elaborado por expertos do sector turístico. Donald Trump asegura que está pensando seriamente en sacar os Estados Unidos da OTAN. Di que a organización nunca o convenceu e que é literalmente un tigre de papel. Son declaracións a un xornal do Reino Unido, país precisamente, que non comparte a súa ofensiva en Oriente Medio. O seu primeiro ministro, Keir Starmer, insistiu hoxe en que esta non é a súa guerra e anunciou un cumio de líderes internacionais co obxectivo de reabrir o Estreito de Hormuz. A guerra en Irán é precisamente o argumento do goberno para non presentar uns novos presupostos xerais. O PP cree que se trata dunha excusa para ocultar que non ten apoios no goberno para sacalos adiante. Vamos a cumplir con el compromiso de presentar unos presupuestos, pero es importante... ¿Tenemos fecha? Insisto, no me quiero pillar los dedos con las fechas, porque nos comprometimos a que fuera en el primer trimestre, pero quiero recordar que ha estallado una guerra que tiene consecuencias mundiales. El Gobierno sigue incumpliendo una de sus principales obligaciones, que es elaborar las cuentas públicas y enviarlas al Parlamento. Y hay que decirlo, no lo hace porque sabe que perdería esa votación. Son, en definitiva, tan perdedores como cobardes. Juan Carlos Peinado, o xuiz que investiga a Begoña Gómez, volveu citar hoxe as partes. Polos xulgados pasaron os abogados dos 3 imputados, pero nin a muller do presidente, nin a súa asesora Cristina Álvarez, nin o empresario Juan Carlos Barrabés acudiron persoalmente. É a terceira vez que o magistrado lles notifica a súa intención de que sexa un xurado popular o que o xulga o caso se o procedemento segue adiante. A próxima semana celébrase o debate sobre o estado da autonomía. Os socialistas esperan poder debater sobre o novo sistema de financiamento. Din que o PP non ten unha postura clara e que o BNG defende posicións imposibles por pura ideoloxía. Romper iso e non entrar a negociar un sistema de financiamento dentro do réxime en común, pois é ideoloxía, creemos nós, disfrazada de ambición. O BNG sabe que o concerto non é bo para Galicia, pero non o vai recoñecer nunca. E xusto nas vésperas deste debate do Estado da Autonomía, abandona o Grupo Socialista a súa número 2, Elena Espinosa. Segundo ela mesma confirmou, vaise dedicar agora en exclusiva ás funcións que xa tiña como concelleira en Vigo. Na súa sustitución entrará no Parlamento Julio Torrado, que é o seguinte na lista da provincia de Pontevedra. O BNG quere que a Xunta interveña no mercado da vivenda, mesmo modificando a Lei de Turismo de Galicia. Presentarán unha proposta no Parlamento para impedir que moitos propietarios deixen o mercado do alugueiro tradicional para pasar ao turístico. Vamos presentar esta proposición de lei para modificar a Lei de Turismo de Galiza, para regular as vivendas de uso turístico, mais tamén para impulsar a intervención directa por parte do Goberno galego na declaración de mercados residenciais tensionados nas áreas que cumpran os requisitos que establece a normativa estatal. Cae en Toledo e en Madrid unha banda que roubaba vehículos de alta gama para vendelos por pezas. Hai 9 detidos que xa pasaron a disposición xudicial.
Polo menos 40 vehículos de alta gama acabaron desmontados en pezas nunha das 4 naves da provincia de Toledo utilizadas pola banda desmantelada pola Policía Nacional. Os coches eran roubados no distrito madrileño de Baraxas e trasladados despois á provincia veciña para vendelos por pezas. El grupo de tráfico ilícito de vehículos empezó esta investigación el pasado mes de octubre, debido al análisis de una serie de robos, en concreto uno ocurrido en las inmediaciones de un parque de atracciones. 9 membros da banda, entre eles os líderes, foron detidos e postos a disposición xudicial como presuntos autores dos delitos de pertenza á organización criminal, roubo con forza, falsidade documental contra a seguridade viaria e 2 homicidios imprudentes. Varios dos detidos teñen vínculos familiares, polo que non se descarta que se produzan máis detencións, xa que a investigación continúa aberta. O valor dos vehículos roubados supera o 1,5 millón de euros. 8 deles foron devoltos aos seus donos. E imaginen agora o susto que levaron os condutores que se cruzaron en Santiago cun coche en sentido contrario pola Nacional 525 nun momento de tráfico moi intenso. A Garda Civil parouno nunha rotonda de entrada da cidade. Os axentes estaban na rotonda de Santa Lucía axudando á retirada dun vehículo avariado. Foi o traballador do guindastre quen advertiu que había un coche circulando a contramarcha no medio do tráfico. A resposta da patrulla non se fixo esperar. Cortoulle o paso na rotonda antes de que se produciran danos maiores. O sea, xa estaba circulando, como digo, de forma contraria na propia circulación giratoria da glorieta, moito nos tememos que posiblemente incluso con risco de que pudera acceder a outra das vías desdobladas que ali se atopaban. A infracción produciuse nunha zona de moito tránsito onde conflúe a Nacional 525 coa entrada das autoestradas. O condutor deu negativo no control de alcohol e drogas. Ao parecer, todo se debeu a un descoido sen intencionalidade, pero pode saírlle caro. Pois vais a enfrentar o conductor a unha infracción grave, valga a redundancia, que vai estar sancionada pois, con os 6 puntos de retirada do permiso de condución e uns 500 euros de multa. Despois do sucedido, Tráfico insiste. A recomendación é sempre a básica, é manter unha atención permanente na condución. Así que toda a atención no volante, evitando manexar o móvil, a radio ou GPS ou mantendo conversas que poidan comprometer a nosa seguridade e a do resto dos usuarios da vía. E segue sen aparecer o mozo que caeu ao río Miño cando facía unha ruta en caiac na Ribeira Sacra Luguesa. Os equipos de emerxencias traballan de novo hoxe dende o aire e na auga, pero de momento sen resultado, Alejandro. Efectivamente, Carlos, terceiro día de operativo e polo momento sen resultado. Hoxe, ademais, sumáronse drons subacuáticos, pero durante toda esta mañá estiveron peinando esta zona unha Zodiac da Garda Civil, tamén o grupo de mergulladores, un helicóptero e ata fai uns minutos tamén un dron sobrevoaba esta zona. Un operativo condicionado por esa orografía. De feito, segundo nos indican os axentes, nalgúns puntos deste río Miño a profundidade pode alcanzar os 60 metros. Hoxe, ademais, podemos falar tamén co portavoz da familia que nos indicou que ese segundo rapazo que sí conseguiu sair da auga falou dun forte golpe de vento como causa de que ese caiac emborcase. Ambos os dous non levaban posto o chaleco salvavidas. Hemos incrementado al operativo algunos medios más, entre ellos los drones subacuáticos. Han participado los mismos efectivos que estos días de atrás, el helicóptero, el Grupo Especial de Actividades Subacuáticas. Levamos 2 días, como podes imaginar, unha traxedia, non? O primeiro foi o impacto shock, pero a familia está triste e ao mesmo tempo con un fío de esperanza, esperando que pase algo. Esa embarcación que ven cuberta cun plástico branco foi comisada pola Garda Civil en Salvaterra de Miño. Os axentes creen que se ia empregar como narcolancha. É un barco de 10 metros de eslora que pode alcanzar moita velocidade e que non ten documentación legal. A Garda Civil identificou o comprador, un cidadán residente en Ceuta e tamén a empresa fabricante e o transportista. Estiman en 30.000 euros o custo do barco. Un preso con antecedentes violentos e vese que tamén en plena forma logrou saltar o muro e o valado de arame de contención do cárcere de Monterroso. A fuga durou pouco. Tirou pro monte, que está preto da prisión, pero ali xa estaban esperando varios funcionarios e gardas civís que o levaron de volta pro cárcere.
O protagonista da fuga chegara poucos días antes a Monterroso procedente dunha prisión do País Vasco. Dando mostras dunha audacia e axilidade nunca antes vista nesta prisión, botou a correr e superou 2 valados de seguridade e unha concertina. Encaramouse o muro de formigón e saltou dende 6 metros, demostrando un estado físico empexable. Ai, tiña que estar, que senón non salta, se está como a mí non salta. Que nos enseñe, porque estou mirando de ir ao gimnasio, que aquí en Monterroso non tenemos, que nos enseñe como va. Claro. Unha vez fora, tirou correndo pro monte buscando posiblemente onde acocharse, pero xa aló o agardaban funcionarios e a Garda Civil. A aventura durou pouco. Foi fácil de coller, que colleron de seguida ali aos medio quilómetro da cárcel xa o collera. Ali non se sale fácil ni se entra fácil, Non é este o primeiro intento de fuga que se produce en Monterroso, pero sí o que chegou máis lonxe. O recluso non estaba catalogado como perigoso a pesar de que xa protagonizara episodios violentos no cárcere do que procedía. No tiene sentido remitir a tanta gente o enviar a tanta gente con un perfil encima complicado a centros como Monterroso, que es un centro con una categoría como de un CIS. Pero hay 50 o 60 internos cuyo perfil no se adapta a Monterroso. Os funcionarios denuncian ademais a saturación do centro. Alfonso Basterra non sairá de momento de prisión porque a Fiscalía recorreu o permiso penitenciario que pediu. A Fiscalía di que non hai motivación suficiente para ese permiso. Non ten a valoración favorable da Xunta de Tratamento do Cárcere de Topas, no que cumpre a condena polo asasinato da súa filla Asunta en 2013. Ademais, a Fiscalía lembra que Basterra segue negando o crime polo que foi condenado a 18 anos de prisión e que aínda non cumpriu as 3/4 partes da pena. Agora ten que decidir a Audiencia Provincial de Salamanca. O actor para adultos, Nacho Vidal, foi condenado a 3 anos de cadea por traficar con cocaína rosa. Non irá a prisión porque a súa defensa e a Fiscalía chegaron a un acordo ca condición de que non volva a delinquir e de que vaya á rehabilitación. En xaneiro xa tivo que pagar unha multa por tirar a barreira dun aparcadoiro cando ia bébado e drogado e ten pendente tamén outro procedimento pola morte dun fotógrafo nun suposto rito de sapo bufo. Varias horas de dotacións de 2 parques de bombeiros foron necesarios para rescatar o cadáver dunha muller con obesidade mórbida que vivía rodeada de lixo en Moaña. Calculan que precisarán 3 trailers para baleirar a casa. Con obesidade mórbida e rodeados de lixo e excrementos, así vivían a nai de 68 anos e o fillo de 38 nesta vivenda da Canexa de Cándida Lago, que hoxe xa está precintada. Os bombeiros do Morrazo e do Baixo Miño tiveron que acudir con traxes de protección química debido á gran cantidade de lixo, excrementos e gases existentes na vivenda. Tantos que houbo que retirar moito lixo para poder acceder a retirar o cadáver. Levaban moitos anos sin poder sair á rúa, tiñan problemas de mobilidade as dúas persoas da vivenda, entonces pois nin salían, nin entraba ninguén. Entonces claro, eles vivían aí e tiñan todo. Os equipos que participaron no rescate consideran que farán falta 3 camións e varios días para baleirar a casa de residuos. Tiveron que convencer tamén con man esquerda ao fillo que non quería abandonar a casa, malia que tiña chagas na pel. El había que facerlle unha revisión porque, bueno, non sabíamos como estaba, levaba tempo sin ir ao médico. O fillo está ingresado polo de agora na unidade de psiquiatría do Cunqueiro. Nai e fillo son moi apreciados na vila, pero polas súas negativas a que a xente entrase na vivenda e as condicións da casa non puideron ser axudados. Nos sempre ofrecemos, non, axuda, tanto para limpiar como para mandar a alguén a atendelos e demais. Cal é o problema? Se o propietario da vivenda non permite o acceso incluso de un servicio médico, non se pode acceder porque a lei non cho permite. Ata o lugar tamén foron Policía Local, Garda Civil e a Alcaldesa de Moaña. Cada vez son máis os que se automedican. De media, en España, case 4 de cada 10 toman medicamentos sen pedirlle consello a un profesional. E a porcentaxe é maior entre as mulleres. Fíxense, máis dun 42% delas automedícase. Tamén hai diferenzas por idade en contra do que podemos pensar. A que máis se automedica é a xente nova, os mozos de 18 a 25 anos. Estas cifras refírense aos medicamentos de venda libre como os analxésicos de baixa dose que, con todo, deberían ter un seguimento profesional. Pero o risco
é aínda maior se tomamos pola nosa conta medicamentos que sí necesitan receita. Diso alerta unha campaña dos farmacéuticos. Así comeza esta campaña participada por médicos e farmacéuticos para concienciar da importancia da receta médica, unha soa, a oficial. Os médicos que traballan de maneira privada teñen un modelo de receta oficial que o ben trae un código de barras ou un código QR que identifica esa receta como única. Isto é unha garantía para o paciente para que siga o seu tratamento e, dende logo, non se fagan falsificacións. A receita é unha ferramenta sanitaria fundamental para garantir a seguridade dos pacientes. Non todos os fármacos a precisan, pero non significa que un se pode automedicar sen consultar ao farmacéutico. Moitas veces nos encontramos con pacientes moi polimedicados que aparentemente o que teñen unha dolencia menor, pero pensamos que o risco de darlle algo sin receta non é algo que queramos facer, é mellor mandalo ao médico. As mulleres son máis propensas á automedicación. Evidentemente ahora me acabo de comprar algo porque me duele la cabeza. Se tes unha tos así como os xarabes, normalmente agora son libres así. Nunca sabes todo o que levan os medicamentos, entón pode ser que por moi pequena que sea a dose che siga perxudicando en outras cousas. Aí entra en xogo a responsabilidade do farmacéutico. Non estamos dispensando caramelos, son medicamentos, aínda que non precisen receta, poden ter algún tipo de contraindicación según o paciente, temos que facer unha boa entrevista ao paciente para saber se podemos darlle ou non esos medicamentos. E preste atención, se mercaron algún destes produtos de salmón afumado porque o Goberno lanza unha alerta por listeria. O lote contaminado vendeuse en toda España baixo 3 marcas distintas: Scandia, Gourmet e Carrefour. Xo retiraron das tendas e na web da Axencia de Seguridade Alimentaria teñen todos os datos para comprobar se o que teñan na casa está afectado. De ser así, non o consuman, e se xa o comeron e teñen síntomas de intoxicación, deben acudir ao médico. A Garda Civil interveu 70.000 artigos falsificados nun taller clandestino en Tenerife. O valor da mercancía chégase aos 7 millóns de euros. Os axentes inspeccionaron 20 comercios en Tenerife e na Palma e hai 29 investigados por delitos contra a propiedade intelectual. Hoxe reabriron ao público os espazos termais gratuitos da Chavasqueira e do Muíño da Veiga, situado ao carón do Miño Bea. Si, deixaron de funcionar no mes de novembro debido ás enchentes do río Miño que provocaron especiais estragos a comezos deste ano e hoxe, despois de que se amañaran todos esos desperfectos e se limparan as pozas, reabriron oficialmente, fano cumplindo co que establece a Lei de Uso Lúdico das Augas Termais, é dicir, con renovación de auga, control de aforo, vixilancia, aínda que moitos usuarios xa as usaban cando baixou o nivel da auga, aínda que non se cumprirán con todas estas medidas. Reabre oficialmente hoxe a Chavasqueira, tamén o Muíño da Veiga, que se suman así a Burga de Canedo, que este ano, a pesar de estar nunha zona máis alta, tamén tivo que pechar debido ás enchentes, pero que xa reabriu hai unhas semanas. Desta quedame máis cómodo para vir aquí, porque así viño andando, vou andando, a noite teño que ir ou no meu coche ou no autobús. O que pasa, cando subo o río, tapan, están sin limpar eso, non? Estes días estiveron preparando, limpando. Estas son máis as dos, como lle chaman, as dos muiños, xusto. Eu pensei que iba a haber xa cola. E nosotros vimos sempre que podemos, así, algún fin de semana, o que se pode. Temos estabilidade, ceo despexado e ata calor en canto pase este vento do norte que hoxe está refrescando un poquinho o ambiente. Venres, sábado e domingo van ser días espléndidos para gozar do tempo libre. Moitos son os que estes días gozan do sol xeneroso nas terrazas ou nos paseos desde media mañá. Y me gusta hacer un paseo tomando el sol, esto. Da mucho gusto el tiempo, aparte el vientito parece que no, pero no da tanto calor. Y yo salgo a pasear con mi perro Bongo. O anticiclón está estable e ata o xoves un pouquiño de vento do norte matiza algo as temperaturas. Mañá xoves pode meter un pouquiño de nebulosidade na metade norte. E a partir de aí, o Venres Santo, xa non teremos vento, o vento estará prácticamente en calma, eso axudará a que as temperaturas sigan ascendendo. O Venres e o sábado teremos máximas por riba dos 25 graus no sur, van ser tardes prácticamente nalgúns puntos de Galicia de verán. Le hemos traído nosotros el buen cielo azul y el tiempo, lo hemos de París.
Es guapísima la luz sobre la ciudad, y también por la mañana es muy guapa. Os máis observadores seguro que xa saben que ademais de sol van ser días de lúa chea, porque é pola lúa pola que se marca a Semana Santa. Domingo de Pascua é o primeiro domingo despois da primeira lúa chea despois do equinoccio. Así que veñen días de sol e noites de luar. En definitiva, un tempo primaveral que moitos aproveitan para cruzar a raia e buscar algunha ganga na feira de Valença do Miño. Todos os mércores hai moita clientela galega na feira, pero hoxe aínda máis, Xoel. Sí, porque o bo tempo e tamén a proximidade xeográfica hai que sumar outro factor, o da Semana Santa, que fai que cada vez máis galegos decidan cruzar cara a este lado do Miño para vir ata aquí, ata Valença. Vimos a dar un paseo, a comprar plantas e cousas desas, e agora vamos ir a comer o bacalao. Compramos telas para cortinas, compramos pijamas, compramos camisetas, e ainda non se terminou o día, Somos adictas. Que é o que van comprar? Non sabemos, vemos. Este mercado é un dos máis grandes de todo o país, con preto de 21.000 metros cadrados e máis de 200 postos con todo tipo de produtos. Aqui de tudo, textos lar, cacharros, pantalóns, cestas, velas, tudo un pouco. Valença celebra esta cita prácticamente todas as semanas, o que a converte xunto coa de Vilanova de Cerveira nunha das máis coñecidas de todo o norte de Portugal. Venimos de Bilbao. Y yo aquí soy la reina. O plan é tomar un bacalao grelado con patatas panaderas, e depois dar unha volta. E o día está por fora de serie, así que... Pero ademais deste inmenso mercado, esta cidade do distrito de Viana do Castelo ten moitísimo máis que ofrecer, dende gastronomía e ata patrimonio, e todo a uns poucos kilómetros ao outro lado do Miño. Neste primeiro día de abril, di o refrán que os burros van por onde non deben ir. É a data en que case toda Europa festexa o Día das Bromas, o equivalente ao Día dos Santos Inocentes, que en España se celebra o 28 de decembro. En Portugal, e tamén, atención, en moitos puntos de Galicia mantense a tradición nesta xornada. Brais Suárez. Pois sí, en Portugal, no primeiro día de abril, é habitual ler noticias como que, por exemplo, rematan as obras do metro do Porto, que son completamente inverosímiles. Isto ven de cando se adoptou o calendario gregoriano no século XVI, que marca o inicio do ano no 1 de xaneiro e non no 1 de abril, como ata entón. Pero claro, algunha xente seguía celebrando o aninovo nesta data cando chegaba o bo tempo e pasaron a ser coñecidos como os tolos de abril, ou, como di o refrán galego, os burros que van onde non deben. Había quen daba corda a estas mentiras, que aínda é algo frecuente en Portugal e que agora, cando son tamén tan habituais as noticias falsas, é unha oportunidade para pôr a proba a ingenuidade dos telespectadores e dar novas totalmente incribles. Así que, un consello, poñan moi en dúbida todo o que escoiten hoxe, porque ben pode ser unha brincadeira. Isto non, isto é totalmente realidade. Comeza a conta atrás para o regreso de astronautas á Lúa, máis de 50 anos despois da última expedición. A engalaxe da misión Artemis II está prevista para minutos despois da nosa medianoite. A bordo da nave Orión viaxarán 4 tripulantes, entre eles a primeira muller e o primeiro astronauta afroamericano que van á Lúa, van rodear o satélite, pero non pisarán a súa superficie, porque o obxectivo da viaxe é comprobar as posibilidades da nave con vistas a futuras expedicións. Hai moita expectación alrededor desta misión, que ten tamén participación galega. A Universidade de Vigo vai xogar un papel importante para que a Artemis II sexa todo un éxito. Mar. Si temos aquí sinal en directo dende Florida da nave Orión, prácticamente están alá na conta atrás para este fito histórico que é a primeira misión tripulada á Lúa dende 1972, pero non soamente ali en Florida están nesta conta atrás, sino tamén aquí en Vigo, onde nos atopamos neste centro de mando da Escola de Telecomunicacións,
co Grupo Tecnolóxico Aeroespacial que vai a ter un lugar moi importante nesta misión lunar. Van a facer o seguimento da nave Orión que emite uns sinais de radio diferentes durante a súa traxectoria que van a poder recepcionar aquí en todas estas pantallas que ven e poderán saber exactamente a súa localización en cada segundo, que é un dato fundamental para o éxito desta misión. Un grupo de máis de 30 persoas vai a traballar durante 10 días neste fito histórico, como decíamos tamén, para a Universidade de Vigo. A participación da Universidade de Vigo neste proxecto consistirá na realización de tarefas de seguimento terrestre da cápsula Orión desde un lugar privilexiado para facelo. Pues el punto clave de Europa, uno de los puntos claves es Galicia, nuestra estación aquí en Vigo. Estamos al lado del mar, al lado del Océano Atlántico y tenemos un enclave, pues es súper especial. A nave emitirá ao longo da viaxe sinais de radio en banda S que poden actuar como un latexo que será captado polas antenas da Universidade Galega e Intergraxis. Nos van comunicando onde vai a estar as primeiras posicións e nos a partir de aí temos que facer este seguimento con as nosas antenas. E xuntando todas esas sinais promediando este efecto vais a obter a posición real da sonda de Artemis en todo momento. O equipo traballará sen interrupción durante os 10 días da misión. Para procesar os datos, trátase dun traballo vital para asegurar que a nave se mantén na ruta prevista pola NASA. Ao tratarse dunha misión tripulada, o seguimento terrestre da misión é de prioridade absoluta. Participar nesta misión tripulada valida a excelencia técnica de Galicia e sitúa na vanguarda da enxeñería aeroespacial internacional. E esta noite non perdan aquí na Galega, na TVG, a gala Bícame Pucho, unha homenaxe para celebrar o legado histórico e musical de Pucho Boedo polos 40 anos do seu pasamento na cidade que o viu nacer e triunfar, a Coruña. Benvidas e benvidos a unha gran gala cos artistas que mellor coñecen o legado de Pucho para que este patrimonio musical nunca morra. Contaremos coas maravillosas voces da orquestra Os Satélites, a primeira orquestra en cruzar o Atlántico cara a Venezuela e traer eses ritmos tan bailables, e da que Pucho formou parte, xunto con moitos máis artistas como Manuel de Felisa, Paco Lodeiro, Xoán Forneas, César Romero ou Eris Mackenzie, que conmemorarán a memoria de Pucho e nos farán gozar da boa música da que presume Galicia. Prepárense para gozar coa memoria musical de Pucho Boedo. Esta noite, Bícame Pucho na TVG. Iso será pola noite, pero fíxense o panorama que nos espera para a tarde. Sol, ou polo menos poucas nubes case que en toda Galicia. É certo que xa saben, o Nordés sempre acumula eses intervalos nubrados no terzo norte que irán a máis a medida que vai avanzando a tarde. Mesmo a última hora na zona da Mariña non sería raro algún orballada, pero aínda podemos aproveitar a tarde. Sopra o Nordés con intensidade, sobre todo en áreas do litoral. E non temos que falar de grandes variacións nas temperaturas. Como onte, poden superar con certa facilidade os 20 graus no sur e chegar aos 18, 19 graus na metade norte de Galicia, o que non cambia, como sempre, que despois de serie os deportes volvemos con todos os detalles e falamos dos festivos e da primeira fin de semana do mes de abril. E así de ben o pasaron cos seus ovos de Pascua os monos dun zoo alemán. Os coidadores escondéronlles polo recinto uns ovos tinguidos de cores e os animais non tardaron en atopalos e dar boa conta deles. Tamén tiveron premio os leóns. Neste caso, quitáronlles sacos cheos de esterco e de pelo animal. Algo máis elaborados que os ovos de Pascua que gozaron os animais deste zoo alemán son os que poden ver estes días os visitantes do Parque Güell, en Barcelona, para celebrar o centenario do pasamento dese arquitecto universal. Son 17 ovos de Pascua feitos con chocolate gourmet e decorados, aí está a graza, ca característica técnica do trecandís de Gaudí, que esa é a ornamentación a base de pequenos fragmentos de mosaicos. Ben, con ese doce sabor de boca, imos
marchar por hoxe, gocen desta solleira tarde na véspera dunha longa fin de Semana Santa, pero recorden que mañá volvemos con máis noticias. A vida continúa. Ata loguiño. A veure qui troba el drac. Pel Parguell de caminada trobareu la sargantana. Trencadís per tot arreu. Si el Van Rodó aneu. Antoni Gaudí amb rajoles feia mosaics. Un gran artista era un home